avisa. Sustitución, íbamos aí, sustitución de iluminación na casa consistorial por 11.000, está mal, non é na casa consistorial, no centro de día, temos que corrixir isto, no centro de día, na Casa da Cultura, e na casa consistorial solamente nos quedan as luces de emerxencia, o demais xa está cambiado. Entonces, sería poñer un convenio outra vez con Rede Eléctrica. E estos son o capítulo 6 de inversión, están todas recollidas. Isto sin contar con algunhas que faltan, que todavía non está a cantidade exacta, porque non saíron as convocatorias e que iremos aportando igual que facemos cada ano, se xera o crédito e se incorporan. Vale. E pola miña parte, nada máis. Nos queríamos facer dúas preguntas. Non nos consta que haxa informe de intervención, pelo menos non nos sucede. Sí que hai. Non viña. O sea, queríamos saber se eran erros e... Sí, informe de Secretaría de Intervención. Está aquí. De intervención non había. É o mismo, Xa, o informe de Secretaría de Intervención, pero quero dicir que non nos consta, non nos sucede, pelo menos non viña. Non sei. Non viña. Que cousa máis extraña. Que hasta que estiveron todos os informes non se... Pero o TV e este... Pois non nos consta. E por que non? O sea, cando sexa así, eu lles rogo que non lo comuniquen porque yo viamos de outro xeito, é dicir, como se é fotocopiado excepcionalmente e lo acercamos para que podan ver, porque, se non... Despois temos outra pregunta. O poden levar hoxe se necesita fotocopiar. Dígame. En investimento, nos habíamos falado xa fai tempo, máis ou menos sobre o mes de maio, por aí, en un pleno, que iban a poñer uns repetidores para telefonía e internet. Si, están, eso. Entonces, claro, non vemos en ningún capítulo nada que sea específico. Porque, un momentinho, por favor, porque... No, si quere responder, pero como me fixa a pregunta, xa estaba falando e respondo. Esa inversión, a inversión que fai directamente a Xunta. A nos os piden as licencias, pero se así é correcto. Hai un problema nunha parroquia que xa teña que estar feito, pero pasa por diante do elemento patrimonial. E, claro, en principio hai un punto de desacordo, pero esperemos que se solucione. E que na parroquia de Xen. Espero que se solucione e que o fagan o antes posible. E están, cada ano van aportando, metendo novas zonas para ir dotando toda esa infraestructura en todo o concello. E podemos falar nada máis. E recórdeme que lle pase eso aos dous grupos antes de... Nada, nos nos presupostos votamos de menos na época que estamos, do COVID e máis do post-COVID, que esperemos que se remate, como ben din, para despois do verán, a vacuna, a ver se consigue. Pois non son os presupostos que a nós, como BNG, nos gustaría ter presentado no Concello. Sí que nos gustaría facer unhas enmendas, se houbera pasado a comisión, pero como non houve comisión non se poderán facer, entón o noso voto non vai ser afirmativo. Por iso mesmo lle digo, porque non son uns presupostos nos cales nós pensamos refletido a realidade galega que está a pasar nestes momentos. Creemos que nestes momentos que os presupostos teñan que estar destinados a outro tipo de axudas, a xente sin recursos, a xente que non pode chegar a final de mes, becas para estudantes, etc. Entón non creemos que sexan uns presupostos sociais para a época na que nos está tocando vivir. Entón o noso voto vai ser negativo, ainda que leve unha das obras que nos vamos demandando desde fai tempo. Con respecto a eso, recordo a cifra do presuposto do capítulo 2, do orzamento, o 43% de ese 1.216.699,54 é destinado a gasto social. O 43%. E despois hai gastos de emerxencia social que estamos, a ver, a lei de protección de datos impide, pero que se están acometendo desde o Concello, que se están suministrando ás persoas que necesitan o que necesita,
desde servicios sociais e que con axuda de voluntariado, desde acompañamento, hasta todo tipo de axudas. En canto ao transporte, hai novedades que falaremos outra vez nunha comisión informativa que poden acudir a axudas que tamén a Xunta nos incorporou. Agora están as empresas adaptándose, que a pronto este se fará, se incorporaron 19 novas líneas, ademais de que, ainda que non estemos no transporte metropolitano, imos a ter opción, pero eu explicarei, non é obxecto ahora do pleno dos orzamentos, pero me gustaría, unha vez que o teña todos os datos, pasarlo, que o coñezan, porque temos que divulgarlo a todos os veciños para que coñezan. Algúnas persoas se chamaron a preguntar e se lles dixo, pero hai que facelo para que todo o mundo coñeza. Somos un concello moi disperso, que esa información non chega tan fácil como onde hai núcleos amplios de poboación, e é un esforzo grande comunicalo a todo o mundo para que coñeza o servizo para poder facer uso dele. Eu creo que dentro dos ingresos que nos temos e gastos e o ano difícil económico que está presentándose o 2021, o esforzo parlamentario de servicios sociais particularmente é reseñable, porque lle dei os datos e cando vexa os cálculos vostede e verá como non lle estou falsando en ningún momento, sino que é exactamente eso, aproximado, pode ser 43,1 ou pode ser 42,9, pero un 43%. Alguna cousa máis? Votos entonces a favor da aprobación inicial do orzamento 2021 do Concello de Lousame. Abstencións? Votos en contra? En canto aos puntos do orde do día, rematou o pleno e